O taekwondo comarcal regresou con numerosas medallas do Aberto de Polonia. Deportistas de Boiro, Ribeira e Noia tamén trouxeron do campeonato clasificacións para o europeo. Polonia albergou a pasada fin de semana o Aberto de Taekwondo, onde o Barbanza estivo moi ben representado e obtivo grandes resultados. Deportistas do Natural Sport, do Maniotas e do Costado de Boiro deixaron o seu nome gravado entre os mellores desta cita, regresando cunha gran colleita de medallas. A boirense Alma Pérez do Costado colgouse o ouro na categoría senior, foi deixando polo camiño as súas rivais e na final foi mellor, proclamándose a mellor do Aberto, polo que mantén o seu segundo posto na clasificación mundial. Jaco Sande do Maniotas fíxose coa prata en júnior logo de firmar un gran campeonato, só perdeu un combate na súa estrela internacional. E o Natural Sport estivo representado por Carla César e Tomasa Franco, que regresaron de Polonia con 2 metais. Os resultados foron bastante bons, alcanzamos unha medalla de ouro e unha de bronce, Carla de ouro e Tomasa bronce, e con eles asegúranse a súa presencia no Campeonato de Europa. Esta non é a única boa nova que tivo o Natural Sport. Estamos afortunados porque recibimos certas convocatorias internacionais, como é o Europeo Cadete, donde temos convocados a Ainara e Daniela Vigón, vale? Despois tamén saliron, as que xa dixemos de Carla e Tomasa, tamén as do Mundial, creo que é, agora pillas, Mundial, donde vai estar tamén Carla. Gran fin de semana para o taekwondo barbanzán, no que se recolleron os froitos do traballo realizado ao longo de todo o ano neste inicio de campaña. Realmente estes últimos estamos iniciando a temporada, pero estes que xa conseguiron estas plazas xa veñen da temporada anterior de traballar duramente. Fixeron un moi pequeno parón no verán e agora arrancaron con estes campeonatos preparándose para estas citas. Agora teñen a vista posta nos seguintes campeonatos, no europeo e no mundial, aínda que o comezo de temporada está tamén á volta da esquina. Depois empezamos ao principio de octubre, xa empezamos cos campeonatos rancables galegos. O primeiro vai ser en Moaña, o segundo é o que organizamos nós aquí na casa o fin de semana do 11 e 12 de outubro. Vale, estes son campeonatos donde por resultados acadas puntos para poder participar nos campeonatos de España. A verdade que está sendo un comezo de temporada bastante intenso.